Benvidos e benvidas ao CEI do Foxo, unha escola ubicada nun medio rural que nos permite traballar en contacto estreito coa natureza. O día comeza cedo. O colexio acóllese ao Plan Madruga, polo que as familias poden solicitar o servizo de madrugadores. A nosa xornada escolar é mixta. Os luns e os mércores o horario é partido. Pola mañá de 9:20 a 13:40 e pola tarde de 15:35 a 17:15. Estes 2 días temos servizo de comedor xestionado pola AMPA, unha asociación de nais e pais comprometidos e implicados no sistema educativo dos seus fillos e fillas, e a que tanto agradecemos o seu bo facer durante estes anos. Os martes, xoves e venres a xornada é continuada, tendo clases só no horario de mañá. A actividade do centro está sempre relacionada cun proxecto anual. Este ano o gran protagonista é o Camiño de Santiago. Camiñando, camiñando, o camiño imos andando. As frechas do camiño lévannos ás nosas aulas. Na planta baixa temos as aulas de infantil, primeiro e segundo. No primeiro andar, as de terceiro, cuarto, quinto e sexto. A aula de informática, a de inglés, a de música, a de relixión, audición e linguaxe e pedagoxía terapéutica.
O salón de actos é un lugar de usos múltiples. Nel adoitábamos celebrar os nosos festivais ata a chegada da pandemia. Somos conscientes da riqueza artística e literaria que temos na nosa contorna e o alumnado debe coñecela e valorala. O centro ven participando no Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares dende o ano 2007. É por isto que a Biblioteca Xosé Neira Vilas é un recanto vivo e especial na nosa escola. Nela atopamos espazos dedicados a persoeiros relevantes da contorna, persoeiros que estiveron no noso centro e deixaron a súa pegada e identidade para sempre. Tamén a arte atopa no foxo un bo lenzo no que expresarse. Artistas da contorna traballan co noso alumnado e deste proxecto nace a Pinacoteca Paco Lareo, con 11 murais. A actividade dentro e fora das aulas é moi variada. Isto débese, en boa parte, á diversidade de plans que acollemos e que dotan de riqueza o proceso de ensino-aprendizaxe. Co proxecto DigiCraft e o plan TIC, o noso alumnado aprende empregando as novas tecnoloxías dun xeito lúdico e motivador. Coa sección bilingüe en educación artística, os nosos nenos e nenas entenden a importancia de coñecer outras linguas para abrir portas e ventás de cara ao mundo. O abeiro do Plan Proxecta, o centro participa no programa Aliméntate Ben e no proxecto deportivo cos seus roteiros literarios, abandeirando os hábitos saudables como estilo de vida. Co proxecto Voz Natura aprendemos a importancia de coidar o medio ambiente a través do xogo e a robótica. Este curso académico pasamos a formar parte da rede de centros de educación responsable, levando ás nosas aulas a educación emocional, coa crenza de que aprender a xestionarnos é unha ferramenta indispensable para a vida. No foxo sabemos que a lingua é identidade, e a identidade non se pode nin se debe perder. O abeiro do Plan de Dinamización da Lingua Galega, cada ano levamos a cabo unha campaña de etiquetado en galego denominada Bicos a Moreas, para así contribuir a manter viva a nosa lingua no mercado. Os nosos nenos e nenas lanzan mensaxes emotivas en 15.000 etiquetas que se reparten de xeito gratuito entre os comercios estradenses. Para os tempos de lecer ou para desenvolver actividade física, a escola dispón de amplas zonas verdes como o Xardín da Poesía e dun pabillón polideportivo.
Natureza, arte, tradición, identidade ou novas tecnoloxías son realidades que conviven en simbiose no CEI do Foxo. Porque nós témolo claro. O mellor faro para impedir que os pobos tropecen é unha escola.